se divide en fumadores e non fumadores, e que é preciso aceptar o que és, aceptar que eres fumador ou que non eres fumador. Ese diálogo entre os personaxes axudoume a pensar no que son. Posicioneime na parte dos fumadores, porque fumo, e seguindo a mesma proposición escrita tamén tomei partido por min como escritora. Sabía que esa decisión tiña que tomar en algún momento, porque de non facelo pasaría o resto da vida procurando manobras de distracción para evitar enfrontarme a unha parte de min, intentando esquivar os papéis en branco, os lápices, os dicionarios, o teclado do ordenador, as marxes dos libros tan tentadoras para anotar, para perfilar un verso de outro autor ou doutra autora. Era hora de deixar de pechar os ollos ante unha frase que nace, que quere medrar e converterse en parágrafo, en páxina, en conto, en libro. Era esa unha loita que me desgastaba, unha negación de mí mesma, e só dispoño dun tempo limitado para ser o que me cumpra ser. Así que decidí que son fumadora e que son escritora, sen pudor e con todas as consecuencias. Por iso me permito afirmar que ás veces estou cansa de escribir, pero non hai nada que me produza tanta curiosidade, ni nada que me faga sentir a maravilla, o estremecemento da palabra que nace, da palabra que, como diría o meu paisano el Inclán, tamén da Arousa, e do que falou Manuel, pentáculo e grimorio, a palabra xenésica, creadora, a palabra que fai que nazan preguntas novas cada vez que escribo, porque a literatura é para min, ao menos deste tempo, a capacidade de facerme preguntas. E cada pregunta nova é un paso distinto, case sempre cara adiante.